A Xunta reclama ao Estado que asuma a incorporación de auxiliares de conversa ao ensino o próximo curso. O conselleiro afirmou que porán a disposición os 4,8 millóns de euros do programa para asegurar a continuidade desta iniciativa en Galicia. O Executivo galego vén de ofrecerse a ceder ao Goberno do Estado os 4,8 millóns de euros de fondos autonómicos adicados ao programa de auxiliares de conversa para que sexa o Ministerio de Educación o que se encargue directamente da súa incorporación ao vindeiro curso. Así o sinalou o conselleiro de Educación, Román Rodríguez, logo de comunicarllo á ministra Milagros Talón a través dunha carta. Rodríguez apuntou que é a única saída que lle queda á Xunta para blindar este programa sen enfrontarse a multas millonarias interpostas a outras comunidades por parte do Ministerio de Traballo. No Goberno de España non hai nadie ao mando, que un ministerio vai por un camiño, outro ministerio vai por outro camiño. É certo que é un goberno bipartito, hai dúas forzas políticas, hai un ministerio socialista que é o de Educación, hai un ministerio de Sumar que é o de Traballo, e dá a sensación de que o Ministerio de Traballo o que lle interesa basicamente pois é incrementar dun xeito fraudulento pois as estadísticas de afiliados á Seguridade Social a calquera costa. Xa o fixo tamén no ámbito dos estudiantes en prácticas que non traballadores, que están estudiando ben na FP ou ben na universidade e que teñen prácticas curriculares, e tamén se dá, pois, en este caso, cando o Ministerio de Educación di que estas persoas pois, son partícipes dun intercambio cultural, non son traballadores. E todo isto, ao final, o pagan as comunidades autónomas. Rodríguez afirmou que hai uns días coñeceron que o Ministerio de Educación sacou unha nova convocatoria de auxiliares de conversa, algo que chega con atraso, segundo sostivo. Estas convocatorias son a principios de ano, xaneiro, febreiro, para poder facer todos os trámites administrativos e que os auxiliares de conversa poidan comenzar o curso en torno a finais de setembro, principios de outubro. E é unha auténtica trampa. E digo que é unha auténtica trampa porque, a pesar que o Ministerio di que están subsanadas as dificultades e as cuestións que poñían en tela de xuicio a seguridade xurídica deste proxecto, sin embargo, non é así. Temos feito consultas técnicas, consultas xurídicas con informes en esta liña que nos din que a convocatoria que chega con retraso non soluciona en ningún caso os problemas de inseguridade que tiña a convocatoria do ano pasado e que levou ao xuzgado, que levou a apertura de trámites e posteriormente tamén ao xuzgado a diferentes comunidades autónomas con multas millonarias. O titular do Departamento Educativo galego sinalou que queren manter o programa na comunidade, pero non queren caer na trampa política que propón o Ministerio. Por iso vamos a facerlle unha proposta ao Ministerio que lle vamos a comunicar hoxe por carta. Cal é esta proposta? A proposta é moi sencilla. Se o Ministerio está tan seguro de que, tal como ten diseñado actualmente o programa, se cumpre e non ten risco de ser sancionados por o Ministerio de Traballo, Galicia se compromete a darlle os recursos que xestiona e cos cuales financia o actual programa, transferirlos ao Ministerio e que sexa o Ministerio quen contrate ou quen plantexe a contratación dos auxiliares de conversa para que podamos seguir co programa. A única diferencia sería que a persona xurídica que contrata aos en torno aos 700, aos 500 aproximadamente auxiliares contratados por a Xunta sexa o Ministerio. Rodríguez insistiu en que, de seguir neste punto, o Goberno do Estado sería o único responsable de que Galicia teña que prescindir deste programa de gran éxito dende hai 15 anos.